A semiótica, en principio, o que procura é o significado que pode ter unha imaxe, palabras ou conxuntos de palabras, un xesto, un obxecto, un comportamento para unha determinada sociedade. Cal é ese significado e o porqué dese significado. En realidade, a semiótica é unha rama da lingüística, que parece que é unha cousa moi alonxada da química. Pero vamos a ir intentando explicar por que eliximos de semiótica e cal é a relación entre semiótica e química. Ben, todos os que estudiastes algo de química sabedes que para nomear o ferro nós temos un símbolo que é Fe, que é o símbolo universal para recoñecer en química ao ferro. Para nós, ferro e Fe incluso nos parece bastante evidente, ten algo de sentido, pero pensade que en castelán o nome é hierro, e tamén utilizan Fe, en inglés é iron, utilizan Fe, en alemán é Eisen, en húngaro, todo húngaro ven por unha cousa que vou contar máis tarde, en húngaro creo que se di algo así como gas. O sea, quero dicir que cada idioma ten as súas palabras, a súa linguaxe, pero en química nós temos unha que é universal, que eu me podo entender con un químico chino ou con un químico xaponés, pois porque temos unha parte da linguaxe química que é unha linguaxe común, que é común para todo o que é o ámbito da química, non? Entón, bueno, pois todos os elementos nós os recoñecemos con uns símbolos que nos van a dar, pois, van a servir para formular compostos que incluso nós os facemos reaccionar e representamos a reacción química, non? Ben, pero isto non foi sempre así, non? Aquí colóseme o horóscopo, porque vos diredes, eso que hai aí, eso sí que non pode ter nada que ver coa química, non? Pois, algo que ver ten, porque durante a maior parte da historia da sociedade, os símbolos que se utilizaron, digamos, daquela xente que traballaba na química ou na alquimia, máis ben, durante centos de anos, os símbolos que se utilizaron para recoñecer a distintos elementos, os elementos que se coñecían naquele momento, pois eran símbolos deste tipo, quero dicir que esta era a simboloxía que utilizaban os alquimistas, moi diferente da que utilizamos agora, xa digo, unha simboloxía bastante especial, e, por exemplo, esta táboa que temos aquí, que parece un xeroglífico, en realidade é unha táboa que para os alquimistas, que xa digo, que durante centos de anos pois utilizaron símbolos deste tipo, pois significaba algo. Para min, que son químico hoxe en día, non significa moito, é dicir, eu non sei interpretar o que pon isto porque nunca me enseñaron e non me dediquei a estudiar esa simboloxía, non? Pero o que quero dicir é que ao longo do tempo da sociedade, os propios símbolos van, incluso dentro da química, do campo da química, que representan a linguaxe para a química, pois van variante que este señor, Charles Sanders Peirce, fora, que é considerado o pai da semiótica moderna, en realidade fose un químico. É dicir, que este señor era químico e foi o que desenvolveu a semiótica moderna, a linguaxe de signos, a partir, digamos, estamos falando do século, fundamentalmente no século XIX, non? A partir da súa base e dos coñecementos que tiña da química e da alquimia, non? O sea, quero dicir que a partir de aí pois xa se empeza a facer unha relación entre química e semiótica, bastante evidente. De todos xeitos, eu, cando falamos de química e semiótica, eu non podo deixar de contar algo que eu vin que pasou en Hungría, nun congreso de química, non? Un congreso que estábamos en Hungría, e que había un químico bastante relevante, un americano. Os americanos sonche un pouco diferentes, teñen eles dan moitas charlas altas, por exemplo, no que é nos institutos, eles, pois, moitas presentacións que fan os rapaces son públicas, quero dicir que están moi acostumados a falar en público, e entón, por exemplo, eles para intentar gañarse o auditorio, pois fan distintos guiños e ademais teñen pouca vergonza, teñen menos sentido do ridículo que temos nós. Entón, este señor non tiña nin idea de húngaro, non? Igual que eu, tampouco non tiño nin idea de húngaro.
Pero el vira un símbolo que é un símbolo, isto está relacionado directamente coa semiótica, non? Un pictograma que é universal, non? Entón, fixouse, como se decía, homes e mulleres en húngaro, non? Entón, ele empezou a charla daba en inglés, non? Pero dicindo, pois, bueno, pois, benvidos, señoras e señores, e tamén o dixo en húngaro. Entonces, a parte húngara do auditorio empezou a reírse. Entonces, ele mirou para, había un moderador da charla, mirou para o moderador e preguntoulle, pero que tamén se estaba rindo o moderador, que tamén era húngaro, que si realmente o pronunciara tan mal, non? Para que se rira. E o moderador dixo, no, é que vostede acaba de decir benvidos, baños de señores e baños de caballeros, non? Quero dicir que os símbolos que nos sirven para comunicar e que son unha linguaxe universal tamén a veces nos poden enganar, porque aquí trátase dunha comunicación entre alguén que dá un emisor, pois hai un receptor que intentamos comunicar e a veces polo camiño nos perdemos ou o que queremos decir, pois a mellor non se entende, non? Ou non entende igual o receptor. Ben, eu espero non liarvos moito coa parte máis química, que é unha parte que vai a ser visual, pero dentro desa parte visual é visual tridimensional. Entón, para a xente que non está moi acostumada a visual tridimensional, a mellor non o ve moi claro. Isto é unha molécula que sintetizamos no noso laboratorio aquí no campus de Lugo e que esta semana xusto, pois eu apoño tamén, enviámola para publicar nunha revista americana, non? Bueno, esta molécula, como outra calquera, poño como exemplo, pois como esta nosa podo xogar con ela máis que con outras, no sentido de que aquí a revista enviámoslle unha revista americana que despois van a ler químicos ou poden ler químicos de todo o mundo, non? Enviamos esta figura, tal cual, esta figura, non? Esta figura para vos non vos di moito, pero bueno, pois en realidade aquí vedes que hai unha gama de cores, cada vértice que temos aquí é como en cada vértice hai un átomo, é como se representáramos un átomo, e entonces os que están en vermello, bueno, eu vou non contar despois que é o que significa esta figura, porque esta figura, esta molécula nos a caracterizamos por unha técnica que se denomina difracción de rayos X, difracción de rayos X, que é unha técnica bastante complicada, que está a camiño entre a física e a química, non? Solamente facendo un pequeno paréntese para que, xa que a poño, pois para que saibades un pouco de onde ven eso, non? Cando se descubriu o rayo X, pois aos poucos anos, pero xa a principios do século XX, foi cando se empezou a comprobar que realmente a longitude de onda desos rayos X equivalía coas distancias interatómicas que había nos cristais dos compostos, dos materiais, non? Entón, cando eso provocaba que cando se incidían con rayos X, pois ao chocar coas, digamos, chocar é unha forma de decir, hai unha reflexión cos átomos, porque os átomos teñen tamén unha carga electrostática, entón eso fai que a reflexión despois se pode utilizar un detector para ver cal é o difractograma que teñen os distintos cristais. Isto é o que se denomina aplicación da lei de Bragg. Non vos vou falar disso porque é física, en realidade, e, bueno, pero para que teñades unha idea de onde ven isto, e como se construe a partir de dun cristal, dunha especie, pois, finalmente, como se resolve, pois, bueno, os pasos para resolver por difracción de rayos X, e ter unha estrutura que nos vai a dar a que distancia en ámstrongs está un átomo de outro átomo. Para empezar, aquí xa hai moita confusión ca palabra cristal, porque para a maior parte da poboación, un cristal é o que temos aí na ventana. Ben, eso é o que temos aí na ventana, é un vidro que está pulido e, bueno, cotián, na linguaxe cotiá chamámoslo cristal. En química, eso non é un cristal, nós denominamos un cristal a unha especie cristalina que é aquela que ten unha estrutura a nivel molecular onde hai unha parte que se vai repetindo de xeito
de xeito moi ordenado nas tres direccións do espectro. Iso é unha sustancia cristalina e é o que os cristais, pois que ao ter esa estrutura tan repetitiva, tan ordenada, pois nos permite utilizar esta técnica, non? Porque son estruturas moi ordenadas. Cristais son, por exemplo, o sal común, o cloro sódico, o sal común, o sal de mesa, vamos, pois eso é unha sustancia cristalina. Curiosamente, o que de xeito cotía chamamos cristal, que é vidro, é unha sustancia que, desde o punto de vista estrutural, amorfa. Por dentro, un vidro non ten unha orde ben pautada, sino que é totalmente amorfo. Pero eso leva xa a que a propia linguaxe que utilizamos cotidianamente de alguna forma deturpa o termo, o sea, lévanos a engano, non? A que moitas veces moita xente xa chega co preconcepto de que un cristal, pois é eso, porque desde pequenos escoitaron falar de cristal, e entón chega aquí o profesor e fala de que o cristal non é eso, sino que é, pois eso, pois por exemplo o cloro sódico, non? Ben, pois a partir do cristal atácaselle, bueno, dase unha ondanada de rayos X, de rayos E, entón sale a difracción, que é un patrón de difracción, que realmente son os rebotes, por así decir, das reflexións, e a partir desas reflexións, pois, hai un tratamento, porque o que se fai é incidir desde varias direccións, entón o que temos é un mapa tridimensional dese cristal, e a partir de aí temos esta parte de aquí que é o refinamento, o refino, para ter xa o modelo atómico, non? O modelo desa estrutura. Ben, isto foise desenvolvendo no século XX. Esta parte de aquí, por exemplo, levaba semanas facela, pois a mellor en 1960. E, pois, por facer algunha estrutura cristalina destas, pois hubo xente que sacou, que tivo o premio Nobel, non? Hoxe en día, faise en cuestión, casi diría, de minutos, ou polo menos unha hora, hora e media, porque hubo un adianto do que, o sea, o que son a informática e o operar, temos os cálculos que se poden facer nun programa informático son muitísimo máis potentes e entón podese resolver, hai programas que xa o resolven en pouco tempo. Ben, pois isto foi o que lle fixemos a un composto que era cristalino que tiñamos no laboratorio. Entón, temos esta estrutura que vos decíamos que en cada esquina temos un átomo e cada cor representa un tipo de átomos. Por exemplo, os que están en vermello son oxígenos, non? E entón, por exemplo, este ángulo que temos aquí, que está en vermello, representa un átomo de oxígeno. Os que están en un azul máis claro representan átomos de nitróxeno. Non vou entrar moito máis en profundidade. Os que están aquí en violetas é manganeso, o que está en verde é cesio, os que está en gris son carbonos, e aquí temos hidróxenos en blanco, que casi, non sei ben. Bueno, a cuestión é en que nós, isto que vos estou dicindo así rápido, que a mellor non vedes moi ben, pero unha persona que este habituada a traballar con compostos químicos, pois, e con este tipo de estruturas, o químico que poda ler a revista onde nos enviamos, é capaz de recoñecer este composto, pois, de un xeito relativamente sinxelo. Sabe máis ou menos cal é a estrutura do composto, non? Tal como nos o representamos. Nos o podemos representar así. Teño aquí tamén, solo por curiosidade, pois, algún programa que utilizamos. Aquí temos ese mismo composto e vamos a movelo un pouco, non? Vedes que, tamén a nos axuda moitas veces, porque a nos a veces o que nos aparece é unha cousa que é así, non? Entonces, cando empezamos a movelo é cando realmente podemos ver de xeito tridimensional realmente cal é a súa estrutura, non? Como é, non? Como diferencialo, porque a veces non é fácil de velo en tres dimensións, non? Pero, bueno, isto casi vou a seguir con isto, porque senón non vou enviar, porque iba a contarvos outra cosa, pero senón liámonos moito. Bueno, representámoslo así, pero tamén o podíamos representar, por exemplo, deste outro xeito, que decíamos que en cada esquina hai un átomo metálico. Pois entón podíamos meter como unha especie de elipsoide, ou podíamos meter como unha esfera representando cada un dos átomos para que se vexa ben que hai un átomo metálico, non? Ou incluso podíamos representar deste outro xeito, que é utilizando esferas que están ocupando todo o volumen, unhas esferas están en contacto coas outras. Son distintas formas de representar o mesmo composto.
cal delas é a correcta. O sea, o composto realmente que é? A que máis se parece é esta daqui, pero nin tan siquiera o mellor é esta. Quero dicir que nós o que utilizamos en química é unha representación para intentar comunicar con quen queremos comunicar, con outras persoas, que son persoas que se van a comunicar con nós, cal é o composto que temos, non? Decía que a que máis se parece esta, pero se poñemos esta, un químico non sería capaz, ao mellor, calquera persoa sería difícil de poder saber que a que nos referimos con este composto, porque aquí hai unha superposición de bolas, unhas por detrás de outras, unhas por diante de outras, e entón non se ve ben, non? Entón, esta outra forma, que é moito máis sinxela, cando temos unha estrutura complicada, pois permítenos visualizar mellor a estrutura para as persoas, non? Entón, aonde quería chegar con esta forma de... Porque, bueno, dentro da semiótica decíamos que tamén utilizamos imaxes, nós en química tamén utilizamos imaxes para comunicarnos, para representar, e esas imaxes, hai moita xente que ten unha idea un pouco equivocada da ciencia, porque moitos científicos intentan agochar unha cousa que é intrínseca a calquera ciencia. E é que o que é intrínseco a calquera ciencia é que está feita por humanos para humanos. Entón, eso é bastante evidente, pero hai moita xente que escápase deso e intentan mostrar como que a ciencia é algo, é a verdade absoluta, non? E a verdade absoluta non é discutible. Bueno, pois hai moitos campos de discusión dentro da ciencia, por exemplo, incluso de como, pois aquí estamos representando a mesma molécula de 4 formas distintas e ninguna delas en realidade é a forma correcta de cal é a verdade absoluta que está aí. Nos facémolo para entendernos uns humanos con outros humanos, non? De feito, nos anos 90, por exemplo, que foi cando empezou a haber, bueno, certa evolución pois, nas cores e era máis barato xa poder imprimir en cores, pois hubo certa discusión en química, nas revistas químicas, porque había xente que estaba en contra de utilizar cores para representar as moléculas, porque hasta eses anos representábanse en blanco e negro e, en todo caso, con escala de grises. Cando se pudo empezar a utilizar cores, pois había xente que estaba en desacordo, pois porque as cores a nós nos permitiron utilizar unha notación, un código, pois que é moito máis fácil de interpretar para nós, pois, por exemplo, o código de oxígeno vermello. Pero, por que o oxígeno é vermello? É acaso o oxígeno vermello, en realidade? Non o é vermello. É dicir, o oxígeno, nós estamos respirando oxígeno e non vemos nada vermello no aire, non? Quer dicir que o código de cores que utilizamos é algo totalmente arbitrario. E é algo que tamén, bueno, naquele momento a xente era moi consciente de que era arbitrario. 20 anos, ou ao mellor 40 anos despois, non se sabe, se sempre utilizamos a mesma cor, vermello, oxígeno, nitróxeno, azul, termina sendo algo que interiorizamos e que xa non reflexionamos sobre eso, e ao mellor hai xente que termina pensando que o oxígeno sí é vermello, cando realmente é un código arbitrario que se utilizou no seu momento. Bueno, como vedes, en ciencia temos unha parte que é humana, e entón, dentro da natureza humana, temos virtudes e temos defectos. Entre os defectos é que nos podemos equivocar. Entre as virtudes é que, bueno, pois podemos comunicar cousas uns con outros e, algunhas veces, tamén nos podemos incluso inspirar na arte. Porque todo isto é, digamos, a parte introductoria para chegar a parte, digamos, artística. Por aquí de arte parece que pouco fixemos, non? Ben, este señor é un dos señores que se homenaxean este ano no Día da Ciencia en Galego. O Día da Ciencia en Galego, sabedes que non é galego, ele é americano, pero utilízanse figuras de aquí, como Isaac Díaz Pardo, pero tamén figuras científicos de todo o mundo, non? O Día en Galego, este foi o 4º ano do Día da Ciencia en Galego, porque sabedes que antes utilizábase ou podíase dar química ou as ciencias en xeral, as matemáticas en galego, pero desde o ano 2009, pois, mediante un decreto, pois, casi se prohibiu dar esas ciencias en galego, non? Entón, un pouco para reivindicar, e porque non vou entrar aquí máis en detalles sobre isto, pero a linguaxe científica é unha linguaxe moi simbólica, non? Entonces, cando un pensa que un termo se di dunha forma,
en ciencia, pois quedalle na cabeza e non admite outras formas. Os que utilizaron ciencia, por exemplo, os que aprenderon química en inglés, néganse a veces a meter o termo en español, ou os que aprenderon español néganse a meter o termo en galego. E bueno, como curiosidade, os que aprenderon en galego, pois había xente despois que nos chegábamos á universidade e ya topábamos con que había xente que se expresaba en castelán e utilizaba funil, porque pensaba que o termo para designar o que é un funil, un embudo, era funil, non? O termo en galego, non? Quer dizer que a linguaxe en química, en ciencia é moi simbólica e entón chega un momento en que asocias un termo con ese obxecto ou con ese concepto. Ben, entón, bueno, este ano un dos homenaxeados é este señor que se chamaba, morreu, Richard Buckminster Fuller, que é un señor que era arquitecto e moi peculiar, o sea, a xente para que se homenaxee ten que ser moi boa no seu ámbito, e ele o foi, pero tamén ten que ter unha parte tamén de creativa ou de visionario, incluso diría de boa persoa, non? Porque este señor, por exemplo, foi un dos que introduxo algúns conceptos de sostenibilidade en arquitectura, pois que hoxe en día se manteñen ou tuveron certo percorrido. Ben, quizáis de todos xeitos polo que se le coñece máis é polo deseño destas cúpulas xeodésicas, que son estas cúpulas que non teñen, que se sosteñen apoiadas no seu perímetro, non hai nada no interior, non? Aquí temos unha pequena, con el. Aquí temos outra que era el fora aí do de traballaba e tal, un pouco máis grande. E aquí temos outra tan grande que cabe un edificio dentro, non? Que esta foi a que se utilizou nunha exposición universal destas que hubo nos anos 60 e o pabellón de Estados Unidos estaba dentro dunha cúpula xeodésica. O sea, as cúpulas xeodésicas fixéronse miles delas, non se sabe cantas se fixeron a partir deses anos que el pois a diseñou, e fixéronse de un tamaño que eu diría colosal, non? Pois a vedes, edificios dentro da cúpula xeodésica e aguántanse, non? O sea, durante moitos anos o reto era cal pode ser a máis grande que podemos facer, non? Ben, a pregunta é, e cal é a máis pequena que podemos facer? Vos pensades que podemos facer unha cúpula xeodésica que teña o diámetro dun pelo humano? Ainda máis, podemos facer unha cúpula xeodésica que sexa 10.000 veces máis pequeno que o diámetro dun pelo humano? Iso parece un reto difícil, pero en realidade a química sí que nos axuda ou nos aproxima a ese reto, non? Isto é a parte de arriba, porque a molécula que está cortada, como ides ver, dunha molécula que ten certa semellanza á cúpula xeodésica de Buckminster Fuller. Como Buckminster Fuller deixou pegada, a esta molécula chamouselle Buckminster Fullereno, non? Foi o nome co que os científicos que no ano 85 a descubriron comunicaron no artigo, a chamaron Buckminster Fullereno, en honra a Buckminster Fuller, non? Esta molécula é unha molécula que ten 60 átomos de carbono que están enlazados mediante, formando hexágonos e pentágonos, non? E é unha molécula que tuvo unha trascendencia, unha importancia dentro da química, porque hasta que se descubriu, en realidade, nos coñecíamos, o ser humano coñecía ata o século XX dúas formas alotrópicas do carbono. As variedades alotrópicas do carbono son as variedades, como aparecen na natureza sin combinar con ninguén outro, non? As variedades alotrópicas do carbono coñecidas son dúas que vos tamén coñecedes claramente, que son o diamante e o carbono grafito. Carbono grafito e diamante, a súa composición química é 100% carbono. O sea, é a mesma composición química. Nós temos no laboratorio outro aparato que nos dá a porcentaxe de elementos, pode detectar a porcentaxe de elemento de cada composto, non? Realmente o que fai é queimar o composto e o que estudia son os gases que se forman. Ben, pois,
se o metemos un diamante e se metemos o carbono grafito, o resultado é que teñen a mesma composición química. Ahora, sonche ben diferentes. A estrutura de carbono diamante e de carbono grafito é suficientemente diferente para que estemos falando do diamante, que é moi caro, que é moi duro, doutro que se denominaba a escala de Mohs, que ainda se sigue falando, pois é o máis duro da escala de Mohs, mentres que o grafito pois é relativamente barato, tendes nas minas dos lápices, por exemplo, están feitas de carbono grafito, e, bueno, pois aí precisamente utilízase para ir escribindo que vayan soltando capas e capas grandes de grafito, non? Quero dicir que teñen dúas características moi diferentes. Ben, pois, coa mesma composición química que diamante e carbono grafito están os fulerenos. Son tamén carbono 100%, non? E, bueno, pois, o nome que se lle deu, xa digo, foi en honra a Buckminster Fuller. Fulereno que primeiro que se descubriu, isto foi no ano 85 e tamén, non teño moito tempo, pero tamén é curioso que os señores que descubriron isto, que foron premio Nobel no ano 96, estaban traballando no que se considera unha ciencia, unha parte da ciencia que non era para nada aplicada, que era, estos eran, os tres, eran astroquímicos. En realidade, o seu interés era cales serían os especies que hai no espacio estelar, non? Entón, para simular as especies dese espacio estelar, pois fixeron un experimento donde pois incidiron con unha descarga a grafito e pumba, atoparon que foi cando atoparon o fulereno, que o seu Buckminster Fulereno, que é o C60, ese ten 60 átomos de carbono, e a partir de aí, pois, bueno, premio Nobel, e a partir de aí os fulerenos empezaron a dar moito campo, empezaron a ter, e de feito hoxe en día xa teñen moitas aplicacións, e hoxe en día xa hai moita xente traballando, porque a partir dese primeiro descubrimento, que é o C60, foronse descubrindo o C70, o C90, o número indica o número de átomos de carbono, non? Entón, baixamos hasta o C20. O C20, curiosamente, chamouse futboleno, pois porque, bueno, vedes que tamén teñen bastante similitude cun balón de fútbol. Entón, pois dentro desa intento de comunicar a química unhas persoas con outras, pois se lle deu o nome de futboleno tamén, non? Ao C20. Pero desde o C20 a C con un número con centos de átomos de carbono, xa uns tipo esfera, outros xa máis tipo como un elisoide, máis abombados, e despois tamén deu lugar aos xa se chamou fulerenos, non? Cando aos esféricos empezaron a chamarse fulerenos como nome global que recollía a todo ese tipo de estruturas, que eran estruturas un pouco diferentes porque había un número diferente de átomos de carbono, non? Despois chegouse a descubrir, poucos anos despois, unhas estruturas que mantiñan esa pauta de hexágonos e pentágonos, pero que eran en forma de tubo, e iso chamouse Bucky-tubos. Bucky porque era o nome de pila de Richard Buckminster Fuller. O nome dese señor deu lugar a, pois eso, pois a distintos tipos de compostos. Hoxe en día hai un gran interés, non vou falar deso, de outra variedade alotrópica do carbono, que é o grafeno, que sería como unha capa fina, unha monocapa realmente, que é similar a como unha monocapa de grafito, pero eso, como monocapa, non? Quero dicir que, por exemplo, dentro do horizonte 2020 da Unión Europea, pois, por lo menos os medios de comunicación falan de que se van a destinar 1.000 millóns de euros a investigación nese campo, porque se trata de un material moi resistente que ademais conductor, unha especie que conduce moi ben entonces vai a ter moitas propiedades pois para o que é as tecnoloxías da información, ten moitas vai a ter moitas aplicacións, non? Pero bueno, non é iso do que viña a falar eu, sino que eu estaba falando da relación da semiótica entre química e a parte estética, non? A pregunta que nos podríamos facer é se, por exemplo, esta primeira aproximación á arte
de chamarlle a un composto pois co nome dun arquitecto, do que sería un artista, do que era un arquitecto visionario, que sería un artista, se é algo singular en química ou se é algo que se dá máis veces, non? Entón, ahora se vou meter no século XXI, porque isto é a final do século XX, para poñer algúns outros exemplos de compostos que manteñen esa vinculación entre química e arte. Isto que vedes aquí, e para iso tamén fixen a introducción, porque claro, a partir de aquí vou poñer estruturas de compostos. Se antes non falaba das estruturas, a mellor estabades un pouco perdidos, non? Aquí o que temos é un composto que estas esferas grises son átomos de zinc que estabilizan tres ciclos grandes. Os ciclos grandes están aquí indicados, son ciclos de un esqueleto carbonado, que hai anéis aromáticos e despois están conectados uns con outros. Ben, aquí está en pequeniño, tampouco non ten importancia, digamos, cal é o esqueleto carbonado que temos aquí. E no debuxo, na imaxe principal, o que vemos é, pois en verde, un dos ciclos, en vermello outro e en azul outro, non? E están entrelazándose uns con outros. Esta é unha figura bonita, xa ten a súa parte estética, pero quizáis a mellor o vedes mellor en esta outra que representa o mesmo. Ahora os ciclos están caracterizados ou representados prácticamente por gomas, non? O que vedes aquí, se vos fixades, son gomas que están entrecruzadas unhas con outras. Se vos o tivesedes na man esas gomas, non podíades separar unha de outra. Non é posible. A forma en que están entrecruzados non permite separar unhas gomas de outra. A única forma, aquí vedes, pois, tendo na man un xogo de pezas que representa como están vinculados esos ciclos uns con outros, e a única forma de separalos é rompendo. Se rompemos un dos ciclos, entón sí que quedan libres os outros. Pero se non o rompemos, non hai forma, é unha topoloxía que non permite separar uns ciclos de outro, non? Uns anéis de outros anéis. Porque este composto, que agora o temos aquí con outra representación, que é o mesmo composto, pero utilizando pois outra con esferas, non? Un diagrama de esferas para ver a súa representación. A este composto que se descubriu no ano 2004 chamóuselle un anel borromeano. Foi o nome que se lle deu. A partir del apareceron outros que teñen esta mesma topoloxía e dá lugar á química dos anéis borromeanos. Anel borromeano, por que ese nome? E que é o que ten que ver coa arte? Ben, pois o anel borromeano trátase dunha topoloxía que, bueno, pois eso de que non se podan separar uns ciclos de outros, que en realidade, na arte, ben, está representada polo ser humano desde sempre e en moitos sitios. Quer dizer, aquí poñemos, por exemplo, un exemplo dunha pedra que se atopou en unha illa sueca, en Gotland, que, se vos fixades, aquí están unha serie de anéis borromeanos, esa pauta de enlace uns con outros, todo alrededor da pedra. Vese quizáis mellor aquí, pasamos a Xapón, século VIII, un desos templos, o santuario de Shinto, en Nara, Xapón, que vedes, en máis dun sitio, vedes como os anéis borromeanos se entrecruzan uns con outros e dá lugar pois, a esa topoloxía. O sea, isto é en arte bastante antigo, hai muchísimos exemplos, pero podemos saltar a, por exemplo, no Renacemento. Isto é un cadro de Botticelli, un cadro que se chama Palas e o Centauro. É un dos Botticelli, parte da primavera, o Renacemento da primavera, pois ten outros cadros maravillosos. Nesta época foi cando xa tiña o nome de anel borromeano, porque había unha familia en Firenze, en Florencia, ¿no? Que unha familia que no seu escudo tiña, era a familia dos Borromea, que no seu escudo tiña eses anéis. Entón a partir do Renacemento é cando se coñece, porque nin os japoneses, nin os vikingos, nin antes non lle chamaban así, non? A partir de aí coñécese con ese nome. Se vos fixades en Palas, evidentemente é ela, pois a que ten no vestido dela ten esos anéis
ten como motivo do artístico, como debuxo, esos anéis borromeanos, non? Os anéis borromeanos están na arte omnipresentes, ou moi presentes, por lo menos omnipresentes non, pero moi presentes dende a antigüedade hasta moito máis adiante. Por exemplo, no sepulcro de Michelangelo Buonarroti, que Michelangelo é, o sea, curiosamente nós temos moita influencia tamén polo español. En español hai unha tendencia moi elevada a traducir incluso os nomes propios, non? E aquí, entonces en español é Miguel Ángel, que eso en outros idiomas non se soe facer, pois porque unha persona que ten un nome nun idioma, pois habitualmente mantén o nome nese idioma, non? Pois este Michelangelo Buonarroti no seu sepulcro, por exemplo, está decorado con anéis borromeanos, non? Entón, vedes como son os motivos que existen en arte dende a antigüedade, e estos químicos, Stodward e compañía, no século XXI, cando descubren ese composto que ten unha estrutura pois bastante curiosa, decide nomealo con ese nome, anel borromeano, para intentar comunicar ao resto da xente cal é realmente a topoloxía, a que se parece, cal é a relación entre o que nós xa deberíamos coñecer, que ao mellor non coñecíamos por arte, pero o que xa o ser humano coñece ou xa tiña nomeado, pois ora se utiliza en química, non? Isto xa, incluso xa avanzando a moi cerca no tempo, non? Cerca, incluso algunhas cousas xa incluso deste ano, non? Porque hai moita xente que a partir que ten unha fascinación, a verdad que ese tipo de compostos, deste tipo de compostos ainda está por ver cal vai a ser a súa aplicabilidade, porque son compostos que naceron hai poucos anos e a súa aplicabilidade ainda está por ver exactamente, ainda hai que traballar bastante nela, pero hai unha fascinación por conseguir estruturas supramoleculares que se denominan, que de algún xeito den tipoloxías curiosas ou que xa coñecíamos previamente, como por exemplo, bueno, son catenanos, isto é un no, chamase nudo en castelán, de trevo, non? Como é un trevo de 3 follas, non? Pero eu vou me fixar, tampouco non vamos a empezar aquí a ver compostos e compostos, que isto tamén vos podría cansar, vou a fixar en este outro que se chama, eu puxenlle conexión de Salomón, en realidade chamase tamén no de Salomón, enlace de Salomón, pero enlace en química pois pode ter pode haber certa confusión. O Salomón é o mismo Salomón das decisións salomónicas, e que hai unha lenda de que el utilizou para salvar o seu pobo que iba a ser aplastado por unhas pedras gigantescas, pois unha corda xigante, e utilizou este tipo de enlace para, de conexión ou de no, para aguantar desas pedras, non? Eso é unha lenda que hai, e a partir de aí coñeceuse con ese nome de conexión ou no de Salomón, non? Non é exactamente un no, porque o que temos aquí é, bueno, pois que en realidade está enlazado, unha parte da febra vai por diante, outra parte vai por detrás, non? Ben, pois aquí o que temos é compostos químicos que emulan este tipo de conexión de Salomón, non? Pois por ese, e que, curiosamente, este composto se chama, pois, o conexión ou no, en inglés é Salomon link, pero link, porque eles traducir link por enlace, pois podría, xa digo, en galego a mellor levar a certa confusión, non? Aquí o que temos é, pois, non sei se, tampouco non vou deter moito na estrutura, porque son estruturas bastante complicadas, pero que tendese que a cadea orgánica vai aquí pola parte de arriba, aquí temos un átomo metálico, despois vai pola parte de abaixo, despois volve a subir pola parte de arriba, e entón nas esquinas temos esos puntos, son átomos metálicos. Isto en realidad sí que ten que ver co que eu decíamos que traballaba na parte da bioinorgánica, que xa o propio nome é un nome que é un nome pois que ten moito de paradóxico, non? Porque a química tradicionalmente dividíase en química orgánica, que era a química que traballaba sobre o vivo, sobre a parte dos seres vivos, a química do vivo, e a inorgánica, que era a que non traballaba sobre o vivo, entonces era sobre a parte, digamos, pois non viva, non? Pero inorgánica, pois traballa sobre o non vivo, pero bio inorgánica, volvemos a meterlle que sobre o vivo de novo, sobre o non vivo, non? Entón, digamos que unha parte, o propio nome pode levar a certa confusión, pero
o paso dos anos e o estudio levounos á conclusión de que en realidade os elementos metálicos enlazados con cadeas orgánicas dan lugar a enzimas pois que teñen, pois, por exemplo, o que transporta o oxígeno no sangue, pois é un enzima que ten o ferro e que o vai transportar. O ferro é o que realmente se enlaza ao oxígeno e nos transporta o oxígeno no sangue, non? Bueno, hai moitos enzimas que hai na natureza, non? Entón isto sí que ten algo que ver coa bioinorgánica, falta de ver a súa aplicabilidade. Ben, pois a conexión de Salomón, en realidade, bueno, isto é unha portada dunha revista importante de química de agora, hai unhas semanas, non? Donde temos este tipo de compostos, que xa digo que son compostos cos que se está traballando na investigación actual. Pois esas conexións de Salomón pois son algo que se coñece a nivel da arte, porque arte tamén hai que considerar, porque moita xente confunde, tamén por o que se estudiou, non? Porque moitas veces confúndese arte con artistas, e a veces a arte era o estudio dos artistas que tiñan nome e apelidos, pero hai moitos artistas que non teñen nomes e apelidos que fixeron arte, non se coñece a mellor porque son anónimos, pero realmente deixaron pois pezas artísticas impresionantes, non? Este, por exemplo, está ubicado en Turquía, é o mosteiro de Mor Gabriel, século IV, e aquí vedes, estos son, esta parte de aquí son enlaces de Salomón, e de feito chamábanse xa así. Vou ir rápido para non, bueno, amosando como as conexións esas de Salomón están presentes ao longo da historia da arte. Pasamos ao século VI, século VII, no Reino Unido. Isto é unha fibela dun cinto que se atopou en un sitio que se chama Sutton Hoo, e de novo vemos esas conexións de Salomón, aquí tamén as temos, as conexións de Salomón facendo esos nós, non? Pois bueno, que xa digo, a arte antigua, pero incluso na arte moderna tamén a temos. Aquí vamos pasando séculos a séculos. Século XII, un detalle da Catedral de Santiago en Xerusalén, de novo temos esas conexións de Salomón. Aquí temos, por exemplo, unha imaxe preciosa, desde o meu punto de vista, en Samarcanda. Samarcanda está ubicado no que era a Rota da Seda, unha rota fundamental durante séculos e séculos de conexión entre Oriente e Occidente, non? Hoxe en día, bueno, no seu momento Samarcanda foi unha cidade das máis importantes a nivel histórico, pois porque era punto clave da Rota da Seda. Por iso tamén, ao ver pois posibles cartos, non sei como chamarlo, no seu momento pois se facían obras pois tamén moi que perduraron hasta hoxe en día, moi chamativas. Este a necrópole de Shad y Sinda, Samarcanda, e bueno, vemos de novo os nós eses de Salomón. Samarcanda hoxe en día está ubicada en Uzbekistán, ¿no? Que realmente o temos aí perdido os tan que hai por aí, pero bueno, é unha cidade moi importante. E por poñer un exemplo máis próximo, pois vou poñer un exemplo galego. Isto é un Agnus Dei, non? Que é unha cruz que está encima dun carneiro en Tállara, Lousame. Dixen este porque en realidade esta Tállara é a parroquia do lado onde naceu miña nai, pero realmente podría ter elixido moitos outros exemplos de esos nós de Salomón que existen, non? Bueno, xa para ir rematando, para